palestra inaugural que se fixo cargo moi generosamente Xaime Subiela, o que coñecemos creo casi todos, pero por si acaso presento brevemente. Xaime Subiela é politólogo, un experto en ciencias sociais, que ten prestado unha atención moi especial á lingua. Sempre desde o ámbito da sociolingüística, dos lingüistas que traballamos na sociolingüística, nos queixamos, creo que con fundamento, da falta de implicación de expertos das áreas das ciencias sociais no estudo dos problemas e da situación en xeral do idioma. Conseguimos no seu día que un grande estudoso e experto como era Xan Bouzada entrase neste terreo. Lamentablemente Xan Bouzada deixounos e perdemos con el un valor inestimable para chegar esa visión desde as ciencias sociais tan necesaria para estudar a situación e as perspectivas do idioma. Pero temos a sorte de contar con Xaime Subiela, que ten unha trayectoria xa, a pesar da mocidade, moi intensa de traballo nesta área, tanto de traballo analítico como incluso tamén de traballo aplicado. Eu creo que coñecín cando desde a empresa Cidadanía na que traballaba elaboramos o primeiro volume do informe de Política Lingüística e Normalización en Galicia, 1980-2000, un proxecto que puxemos en marcha co apoio da Comunidade Europea, e que saíron 4 volumes. O primeiro, que este análise de política lingüística, sinceramente creo que é o máis valioso dos 4, un traballo excelente que tivo unha acollida magnífica na comunidade científica, con recensións fora e con moi gabado por expertos do conxunto do Estado e incluso do estranxeiro. En boa parte foi mérito de Xaime, dos seus saberes, pero logo a partir de aí, con esta empresa, entraron moito máis neste terreo. Por exemplo, recordo a súa participación na elaboración dos plans de normalización lingüística de varios municipios, nomeadamente, se non lembro mal, de Ferrol e de Santiago de Compostela, que son referencias que quedaron como referencias para o traballo nesta área. El seguiu sempre de forma continuada prestando atención, incluso con traballos divulgativos como os que están nese volumen no que tamén colaboro eu, que era a Normalización Lingüística a Debate, que editou Edicións Xerais, con distintas colaboracións na revista Tempos Novos e na revista Grial, e algunhas creo que merecedoras de moita atención. Estou recordando as razóns da lingua galega, o artigo que nos deu para a revista Grial no ano 2008. Ten un artigo que tamén, para os que non coñecedes, creo que é de referencia absoluta no anuario de Tempos Novos no 2011, sobre 2011, non? Do 2010, sobre a situación e a evolución do galego. En fin, eu creo que Xaime Subiela é un experto que pola calidade do seu traballo, pola súa entrega a esta tarefa concreta, merecente dun recoñecemento moito maior do que ten, nos dous sentidos, do recoñecemento merecente o seu traballo de ser máis coñecido e máis valorado por todo o mundo, como de recoñecemento pola generosidade, pola entrega, polo compromiso que el ten coa lingua, sin deixar nunca sin abandonar polo entusiasmo, pola entrega, o compromiso co idioma, sin abandonar nunca nin rebaixar un máis mínimo o seu rigor científico e a súa obxectividade como analista. Entón, parecíanos persoa idónea para abordar esta conferencia de 30 anos de Lei de Normalización Lingüística, en que lle pedimos unha especie de balance, pero como sempre intentamos facer, nestes casos, un balance prospectivo, é dicir, non nos interesan moi tanto, en xeral, os balances de facer historia do asunto, como os balances pensando en que podemos aprender do pasado, non? Esa idea da historia como mestra da vida, é dicir, como
que cousas podemos aprender da experiencia para mellorar o noso traballo cara ao futuro. Con isto non lle vou roubar máis tempo, voulle ceder a palabra a Xaime. Bueno, pois moitísimas grazas por esas excesivísimas palabras, non? Eu, bueno, teño que dicir que efectivamente me teño dedicado a isto profesionalmente pois desde a perspectiva profesional aplicada e desde a perspectiva analítica, e entón o que si fun facendo a través de distintos traballos, entre outras cousas, efectivamente por requerimento en algúns casos do propio Consello da Cultura, foi traballar desde perspectivas que poderíamos decir en distintas ondas, traballando desde a perspectiva politolóxica de avaliación das políticas, desde a perspectiva de socioloxía da lingua, non? E tamén como avanza por aí, e despois tamén nun momento posterior, digamos, de filosofía política e entón, digamos, tamén de cales son moralmente os posicionamentos defendibles a respecto da lingua. Bueno, o que vou facer hoxe, aínda que se fala da lei de normalización lingüística, entendo que a lei fundamentalmente o que fixo foi institucionalizar a política lingüística, entón o que vou facer é un balance do que sería a política lingüística destes anos, non? E despois, efectivamente, con así algunha pequena cuestión ao final sobre a situación presente que tamén, bueno, que permita darlle unha volta a isto. Bueno, ao fío do que se estaba dicindo na mesa de presentación, eu creo aí como reixa, non, que estamos en guerra, pero hai que reflexionar, non? Entón, eu creo que eu vou facer así unha pequena reflexión tranquila que se cadra é pouco adecuado para os tempos, digamos, que corren, que igual son de máis belicosidade, non? Pero, bueno, eu vou intentar facelo como intento facer sempre as cousas da medida en que podo, que podan servir e espero eso. Bueno, primeiro que digo é esta cuestión de que non se trata dunha valoración xurídica, senón máis ben da cuestión da evolución da lingua, da política lingüística. Bueno, o primeiro que quería facer era mostrar unha gráfica de evolución de galego por cortes de idade do ano 2008, que son os últimos datos. Se vedes a evolución do galego, nos anos, digamos, o uso do galego nos anos entre a cohorte de xente que ten máis anos, a xente que ten 70 anos ou máis, o uso habitual da lingua galega, ou seja, os galegofalantes atopábanse orientativamente entre o 80% da poboación. Entre a xente máis nova, hoxe estaríamos por baixo do 10% da población. Estaríamos entre o 5% e o 10% da población. Bueno, esta gráfica non é real. É unha provocación. É unha provocación. O que quero mostrarvos con isto é unha simulación entendendo que o proceso de sustitución lingüística iniciado nos anos 60 e 70 continuase con unha progresión equivalente a que houbo durante aqueles anos. Estou facendo unha cuestión de certa, digamos, historia-ficción que podería ser perfectamente, o sea, que poderíamos entender, facendo un pouco de historia-ficción, pensemos que na transición, chegado o momento, houbera un acordo entre Cataluña e o País Vasco para, digamos, que tuveran un goberno autónomo específico, que Galicia quedara descolgada desa cuestión, que tampouco é unha cousa tan alá o que estou dicindo, e pensemos que non houvese actuación pública sobre a lingua, que isto continuase igual e que, de algún xeito, continuasen os parámetros de perda do galego durante aqueles anos que continuasen progresivamente avanzando no mesmo sentido.
esta sería a gráfica a gráfica que teríamos. Isto é bastante matizable, como despois direi, porque non solamente intervén a dimensión política, pero o que quero decir con isto é que, en realidade, bueno, ahora vamos a ver, temos aquí un problemilla que resulta que por cuestións variadas, resulta que estas combinacións de distintos programas e estas cousas non nos permiten ver na presentación que tiña, non recoñecía as imaxes, entón vou ter que combinar, disculpade a cuestión, pero temos que salir do paso. Si vemos a progresión real que existiu, digamos, en canto a esta mesma evolución por idades, vemos que houbo, como recoñecíamos antes, unha caída, digamos, brutal do uso do galego fundamentalmente a partir dos anos 60 e 70, e a partir de aí, ata os anos 80 e 90, esa caída tuvo unha certa contención, digamos, a tese que vou soster eu é que a política, o grosso da política lingüística, o grosso da actuación da Lei de Normalización Lingüística nun sentido moi amplio, foi un elemento claro de contención desa caída. Outra cousa, despois xa veremos se iso é suficiente, non é suficiente, pero, digamos, a tese que sosteño é que de non termos esa actuación pública que interviniera de forma, bueno, non só como se fixo, podería telo feito seguramente moito mellor, despois veremos, pero, en calquera caso, se non se chega a intervir en ese momento, se non chegamos a ter unha comunidade autónoma, se non chegamos a ter unha lei, se non chegamos a ter unha política, se non chegamos a ter unha televisión, se non chega a ver a lingua no ensino, se non chega a ver todo eso, seguramente agora a situación sería moi distinta da que temos. Ou esa, digamos, sería a cuestión central. Bueno, continúo ca... Isto vai ser un pouco de mareo. Bueno. Bueno, o primeiro que hai que decir, que me gustaría comentar, é que cal é o fondo, digamos, da incorporación da política lingüística. É dicir, que é o que temos de fondo e que nos está afectando e que está afectando hoxe e que afectou daquelas en todo momento a cuestión da evolución das linguas en Galicia. Bueno, primeiro, que, o sea, non vou parar en isto, pero que se saiba que é bastante evidente que, digamos, hai un proceso de moitos anos, de séculos, en realidade, onde o castelán foi a lingua do Estado e, entón, ao ser a lingua do Estado, o que facía era, fundamentalmente, na construción dese Estado, se institucionalizaba esa lingua, se comprendía como a lingua que era, digamos, do poder, a lingua primeiro, a lingua do reino, e despois, posteriormente, digamos, do Estado, de maneira que esa lingua era a oficial a todos os efectos, entón, todas as outras linguas que estaban dentro do seu espacio, pois quedaban marginalizadas. Bueno, iso é unha pauta bastante xenérica en todos os países de Europa e, en xeral, en casi todas as construcións dos estados, que primeiro ten un correlato na construción dos estados en canto tal, e despois tamén ten unha segunda volta no que sería propiamente a construción da nación Estado española. É dicir, non solamente a construción do Estado, sino tamén a construción da nación no sentido de intentar socializar, chegar ao conxunto da poboación digamos, con ese construir unha nación que se axuste ás fronteiras, aos límites dese propio Estado. Este é un fenómeno, digamos, que se dá en xeral en todos os lados, que vemos que en algúns sitios é máis exitoso que en outros,
e non ten que ver con que sea máis antigo ou menos antigo, quero dicir, hai digamos, fenómenos de construción de estados moi recentes que foron moi eficaces, por exemplo, o francés, non? É dicir, se sabe que, a respecto da cuestión da lingua, bueno, pois que a maior parte da población francesa non falaba francés no século XIX, non? Entón, é dicir, aí ao lado, non? E, sin embargo, sí que foi moi eficaz no que foi coa cuestión da, digamos, de axustar a dimensión da cultura e a política de maneira que todo o conxunto da población maioritariamente se sinte identificado con esa nación e, polo tanto, hai ese elemento de vínculo cultura-poder. Entón, eso foi unha, digamos, unha cuestión que está aí no fondo de todo isto que vamos decir, é dicir, é un proceso que sempre continuou avanzando e eso supuxo tradicionalmente, pero tamén agora, unha certa desigualdade legal, digamos, con carácter estrutural entre o recoñecemento das linguas. Bueno, segunda cuestión que me parece interesante e que seguramente algúns xa me escoitástedes, entón igual é un pouco repetida para algúns de vós, pero que saibades que isto que decía antes, que a meu xuicio o gran proceso de sustitución lingüística ao que asistimos en Galicia se produciu de forma moi abrupta a partir dos anos 60, moi especialmente a partir dos anos finales dos 50, 60, 70, iso sale, digamos, collamos os indicadores que collamos e vai completamente asociado ao grado de modernización de Galicia. Entendamos isto, modernización non necesariamente como unha cousa boa, que tamén ten cousas boas, senón como un elemento de gran transformación social que se produciu na nosa sociedade durante eses anos. Que supuxo este proceso de modernización? Pois, de entrada, para que o vexamos de forma gráfica, unha desagrarización enorme da población. Si nos anos 50 máis do 70% da población se dedicaba ao sector primario, nos anos 50, hoxe é o 7% a xente que, digamos, que se dedica a actividades primarias. Entón, para que vexamos a dimensión do gran cambio, do enorme cambio que supuxo isto. Isto quere decir, e eu subliño moito sempre, a relevancia do proceso social, deste proceso social, que non solamente ten que ver coa dimensión política. Pensemos que durante o franquismo, nos anos 50, a población, o franquismo produciu un efecto de retorno ao campo, é dicir, había máis xente no campo nos anos 50 que nos anos 30, para que nos fagamos unha composición. Bueno, ese proceso de reproducción nos ámbitos rurais da lingua galega permaneceu de forma bastante intacta, habendo un réxime, obviamente, dictatorial, de represión brutal a respecto da lingua galega, pero, sin embargo, a lógica de reproducción no ámbito rural continuaba porque se consideraba, o sea, porque moita da xente que continuaba no agro non lle afectaba para a súa vida, o sea, continuaba con ese mundo, continuaba na súa aldea, e na súa aldea, para a súa vida, non lle facía, tanto lle tiña saber máis ou menos castelán, tanto lle tiña, digamos que non lle afectaba demasiado. Se o futuro dos meus fillos vai ser andar cas vacas, tanto ten que saiban unha cousa como outra. Estou simplificando moita cousa, pero, digamos, a cuestión, o que quero subliñar con isto é que cando o castelán empeza a ser relevante para a mobilización social, para que o futuro dos meus fillos, se saben castelán, é cando poden avanzar na vida, e iso é cando hai mobilidade social, iso require esta modernización que decíamos que ten que ver fundamentalmente con isto que falamos tanto digamos, todo o proceso de desagrarización, de urbanización, de traballo vinculado máis ao sector terciario, de outra serie de cousas, que me parece moi relevante ter isto como fondo, que sería o fondo da gráfica que poñíamos anterior, que é o gran desplome, poderíamos decir,
da lingua galega. Bueno, entón, en este contexto se procede á institucionalización da política lingüística, é dicir, nos anos 80, digamos, coa cuestión da comunidade, da incorporación da comunidade autónoma, pois se procede a instaurar primeiro a comunidade autónoma e iso é o que diríamos así en términos técnicos, sería a estrutura de oportunidade política que permite que se cree unha política lingüística, que apareza esa política e, polo tanto, que se institucionalice esa defensa institucionalizada da normalización lingüística. Digamos que aparece a lógica da asunción do problema do idioma, é dicir, que pasa a ser unha obriga do conxunto dos poderes públicos, que se incorpora na estrutura permanente, o sea, aí digamos que se continúa actuando en ese campo, e para facer unha caracterización así a respecto da política lingüística, poderíamos decir o seguinte, que durante estes anos, isto tamén é repetido, pero que tampouco foi novo, estamos facendo un certo balance, durante estes anos, a meu xuicio, e salía no informe aquel de política lingüística, o obxectivo implícito da política lingüística foi, en boa medida, evitar a confrontación. Non era unha... a meu xuicio non era nada deliberado, non é que se considerase que a ausencia de confrontación era boa para o avance da lingua, sino que os que estaban xestionando a política en aquel momento pensaban que eso, o que non querían era que houbera lío, digamos, a efectos da súa actuación pública. O sea, o que querían era, mellor que non haxa conflito en este lado, nós seguimos facendo isto, máis ou menos o que podamos, pero que mellor que non haxa, que isto non nos supoña un problema engadido ás cousas nas que estamos. Entón, eu creo que, fundamentalmente, o que estuveron é intentando evitar ese conflito, de maneira que o que facían era actuar en moita medida de forma reactiva aos impulsos externos, non? Que os elementos promotores do galego denunciaban algo ou propoñían algo, pois eles intentaban actuar, digamos, en ese sentido e, de algún xeito, acomodar o conxunto. Bueno, despois tamén hai que decir que o contido, digamos que a propia lei tiña un contido declarativo, o sea, que era moita da legislación que había tiña en algún sentido un carácter simbólico, é dicir, moitas das actuacións que se facían ao final resulta que non acababan sendo como unha normativa digamos, onde se indicase, bueno, pois hai que facer isto, hai que facer isto, hai que facer isto, senón que o que se facían era como elementos declarativos de carácter xeral que aí, de algún xeito, pois se recollía como un marco para facer cousas, pero onde en moitos casos non se especificaba que cousas deberan ser de obrigado cumprimento e aquelas de obrigado cumprimento, digamos, na historia destes 30 anos, se intentaba fuxir desas cousas que eran de obrigado cumplimento por lei. Digamos que, ao final, a legislación acababa sendo algo como tendencial, non? O sea, o que poñía na lei era algo ao que se aspiraba e non algo do que supostamente tiña que haber un cumplimento e unha execución desa normativa. Bueno, tamén hai que dicir que isto tampouco é específico do mundo da normalización lingüística, iso é algo, por desgracia, que é bastante habitual en outros moitos campos. Bueno, no seu momento se falou tamén que é outra volta desto que estou dicindo, da política lingüística como de baixa intensidade, non? O sea, un tono así de non confrontar, comento eu aquí, por decirlo así de forma gráfica, un facer sin molestar, non? O sea, unha especie de algún xeito que hai que facer, pero tampouco que non, digamos, que non haxa conflito, como decía, e de alguna maneira tamén isto equivaleu a varias cousas, este facer sin molestar, que é, en algúns casos, non facer, non? E en outros casos facer en cousas pouco problemáticas, é dicir, que cousas non nos abren problema? Pois facer cursos de lingua, ou que cousas poden ser pouco problemáticas? Pois
bueno, podemos poñer algúns exemplos, pero a todos nos veñen á cabeza cousas que, digamos, que nos entendemos que tiñan menos, digamos, capacidade de crispar na sociedade e entón houve pois, unha certa tendencia por aí. Bueno, me gustaría comentar unha cousa que eu teño insistido bastante, pero tamén porque a análise dos documentos é moi clara en este campo, que é a influencia de Cataluña e o País Vasco no ámbito da nosa, digamos, da nosa política lingüística. A ver, hai varias cousas nas que influe, digamos, que son como tamén o pano de fondo desto que estamos dicindo. Por unha parte, establecen o marco de relación entre o Estado e, digamos, e as comunidades con lingua propia. Elas establecen o marco do posible. Entón, unha vez que se establece o marco do posible entre o Estado central e as comunidades autónomas con lingua propia, Galicia élle moito máis fácil incorporarse a esas cousas que non está claro que pudera facelo de non haber ese elemento, digamos, máis activo que estaría máis avanzado no ámbito de Cataluña, especialmente porque vai ser máis parello ao noso, e entón iso é como un ámbito habilitador para o que nós podíamos demandar. É dicir, que definían o campo do posible, do aceptable, para digamos, digamos, os elementos que eran que se posicionaban desde o centro. Segunda cuestión que tamén é relevante respecto desto, a dinámica do agravio comparativo. É dicir, se había algo que tiña Cataluña, non vamos ter nós temos que ter isto, se teñen estes, nós tamén temos que ter. Entón, esa era unha dinámica que casi iba de forma automática, non? O sea, era moi fácil que digamos, que eso calase dentro dos elementos de reivindicación e iso tiña un certo moito peso, non? Entón, por outra parte, todo isto está entrelazado, o sea, desagrego, pero todo está entrelazado, tamén o noso discurso sobre a normalización lingüística foi hexemónicamente recollido de Cataluña, o sea, todo as palabras polas que falamos, non? Son fundamentalmente as palabras que se estableceron en Cataluña. Eso que se chama os marcos interpretativos, isto que se deu en falar agora dos marcos interpretativos, bueno, pois o noso marco interpretativo fundamental foi o de Cataluña. Eu tampouco seguí moito fío, tamén teño a impresión de que Cataluña a súa vez copiou do Quebec, pero bueno, en calquera caso, nós no espello que nos miramos foi principalmente no de Cataluña. Que nos miramos todos e todas. É dicir, en algún xeito foi as normativas que nós aplicamos aquí foron copy-paste, o sea, pero hai, en algúns casos, de forma extrema, o sea, si un mira algunha normativa que temos aquí e mira a súa precedente catalana é enormemente parecida, o sea, quer dizer que digamos, o grado de imitación era moi grande, pero segundo tamén porque operaba Cataluña para nós, xogaba en varios ámbitos. Tamén era o motor non solamente do ámbito político, sino que era o motor da propia reivindicación dos axentes de promoción da lingua galega. É dicir, cando nós reivindicábamos algo desde o ámbito do activismo, pois sempre se miraba para ali, tamén era o termo de comparación que nos permitía decir, bueno, si vamos ben, si non vamos ben, tal, e tamén eu, a meu xuicio, isto tamén me gustaría que pudera ser algo igual para o debate, tamén hai outro elemento que Cataluña tamén foi, en algunha medida, o noso punto de frustración, porque nunca conseguíamos aquelo que supostamente debíamos chegar, porque tamén pensábamos que a nosa sociedade era aquela. E entón, que copiáramos as normas non quere decir que a sociedade na que se desenvolvían tuvese que ver con aquela sociedade. Entón, eu creo que esa cuestión tamén xogou aí de fondo. Bueno, continuo.
Bueno, aquí recollía antes outra cousa que, francamente, xa sei. Bueno, é que agora non o teño. Bueno, facía unha especie de pequeno balance, digamos, do que fixo a política lingüística durante estes anos. Bueno, a idea é a seguinte: a meu xuicio, a Lei de Normalización Lingüística se concentrou na cuestión do ensino, de incorporar as linguas ao ámbito do ensino, primeiro o ensino do galego, despois a distribución das linguas, os usos das linguas dentro do ensino, segundo, nos medios de comunicación públicos, e terceiro, na cuestión do uso polas propias administracións da lingua galega, o uso, digamos, a incorporación ao ámbito da administración, e logo tamén outra serie de cousas que tiñan que ver coa toponimia, coa fixación da norma, con cousas, digamos, deste estilo, e logo algunha serie de medidas de promoción, de incentivo, supostamente, nos medios de comunicación, digo supostamente porque sabemos que, logo volverei sobre eso, temos hoxe menos uso do galego nos medios de comunicación escritos que hai 30 anos, non? Entón, se incentivou no medio de comunicación, tamén nos municipios, a propia creación dos servicios de normalización lingüística, bueno, unha serie de elementos de incentivo que tamén estuveron aí presentes. Bueno, facendo un pequeniño balance, que suporía a Lei de Normalización Lingüística? Bueno, pois o que eu sosteño é que a Lei de Normalización Lingüística cumpliu cos seus obxectivos, pero non cas súas metas. Quero decir, o que se marcou que quería facer, fixo, pero as súas metas, digamos, de normalidade da lingua non foron conseguidas. Entón, isto é achacable á Lei de Normalización Lingüística? A meu xuicio, non. A meu xuicio, non. Porque o problema é que en Cataluña e no País Vasco, a finais dos 90, houve unha segunda onda de reimpulso da normalización lingüística. Quero decir que o que sucedeu tanto en cada un dos, digamos, das comunidades con lingua propia, tuveron un plan de normalización lingüística, que creo que o de Cataluña é do ano 95, e despois unha nova lei de política lingüística no ano 98, e no País Vasco tamén no ano 98 houve o plan de promoción do uso do euskera, falo de memoria, pero creo que esa era a denominación, de plan de promoción do uso do euskera. Que quero decir con isto? Que nas outras comunidades percibiron perfectamente que se precisaba un segundo impulso para un novo momento. Entón, a cuestión non era se a lei estaba ben ou estaba mal, sino que a lei quedou esgotada, a meu xuicio, hai 15 anos. Entón, a cuestión non é que sirva ou non como marco, claro que sirve como marco, pero o que digamos que se viu desbordado pola situación, creo que se cumpliu en algúns ámbitos, cumpliu razonablemente o seu labor. Xa dixen aquí que a institucionalización da política lingüística foi moi relevante na contención desa caída de usos, foi moi relevante, pero creo que necesitábamos un segundo impulso que non chegou. Por que non chegou? Isto sería... Bueno, querería tamén comentar algunhas cousas sobre a situación, para que tamén tuéramos un pequeniño contexto da situación dos usos, que tamén creo que vou comentar un pouquiño, pero por que non chegou? Eu o que interpreto é que este momento que nas outras comunidades foi na segunda metade dos anos 90, a nós chegounos no ano 2004 co Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Ese sería o segundo momento de reimpulso da normalización lingüística. Que sucedeu? Que, a meu xuicio, ese foi un intento, en boa medida, frustrado. Por que foi frustrado o Plan Xeral de Normalización Lingüística? Bueno, despois comentaremos, pero, a meu xuicio, porque
un elemento principal dese gran pacto pola lingua, dese gran consenso pola lingua. Eu creo que, chegado o momento, entendeu que ese acordo xa non lle interesaba tanto, e entón eu creo que o principal partido de Galicia, que é o Partido Popular de Galicia, considerou nun momento dado que esa non era a vía e que a lógica de confrontación a respecto da cuestión da lingua que lle podía ter réditos políticos. E entón, esa dinámica que, a meu xuicio, se iniciou no ano 2007, 2008, e que logo continuou unha vez incorporado ao goberno, creo que esa dinámica dinamitou todo ese proceso, digamos, de certo acordo que podía haber no ese marco de consenso que había co Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Bueno, despois volverei así un segundiño sobre isto, pero ahora tamén me gustaría comentar algunhas cousas a respecto da situación. Para facer unha pequena... bueno, tomo... Cópiome a min mismo do artigo este que fixen para tempos no ano 2010, que tampouco na práctica non hai en realidade moitos datos sociolingüísticos novos a partir desa data, é dicir, a partir do 2008 non dispoñemos apenas de novos datos, teríamos os do censo do 2011, pero ainda non saíron, digamos, ainda non dispoñemos dos datos sobre a cuestión da lingua, non sei. Bueno, é dicir, pero que polo momento eu non dispoño deles, entón, digamos que xogamos con esa... Bueno, me gustaría comentar algunhas cousas que sobre que nos permitan ver a cuestión da situación das linguas. Isto era unha gráfica que no seu momento fixen, que tiña naquel texto, onde se compara isto que decía antes, a evolución dos galegofalantes coa caída da xente que traballaba no campo, digamos, onde se ve o que a partir dun determinado punto hai unha certa diferencia clara entre o que é o uso do galego e a xente que está vinculada ao rural. Tamén hai que decir, e o suliñaba tamén en este texto, que non nos debemos confundir, que a xente non traballe no campo non quere decir que non sexa rural ou que non sexa de pequenas comunidades. A veces temos un mito sobre Galicia como unha comunidade que, como tuvo esa gran transformación, xa é unha comunidade completamente urbana, e iso non é o que nos din os datos. O 40% da población continúa vivindo en concellos de menos de 10.000 habitantes, por poñer un caso. Que sucede con isto? Que o que tamén nos dá conta é de que somos unha comunidade que iso tamén é outra das características do que estamos falando, que o que decía neste texto é o galego sigue sendo a lingua maioritaria da maioría da poboación. Correctísimo, non? O sea, se un mira este dato, aí se ven os datos do ano 92 e os datos do ano 2008. Como se ve neste gráfico de barras deste lado, se ve que continúa sendo a lingua maioritaria, non? O sea, tanto no ano 92 con claridade, pero tamén relativamente aínda non hai moito, o sea, hai 5 anos, continuaría sendo a lingua maioritaria. É dicir, as persoas que consideran que falan só galego ou máis galego que castelán siguen sendo, con diferencia, a maioría. Que acontece? Que eu creo que iso é unha distorsión perceptiva froito, fundamentalmente, de que non vemos iso en evolución. Se nós miramos, temos unha poboación moi envellecida. Somos un país, nos guste máis ou nos guste menos, de vellos. Entón, o que sucede é que hai a distorsión de lingua maioritaria porque a lingua dos vellos
continúa sendo a lingua galega, pero nas cohortes máis novas eso xa se modifica de forma bastante cuantitativa. Entón, pero tamén nos permite dar outro punto que tería que a meu xuicio dá un punto de esperanza, que é isto que tamén comentaba antes, que é nos últimos 20 anos o nivel de uso do galego ven sendo relativamente similar hasta onde temos o que nos din os datos. Isto é unha cousa dificultosa, pero quero decir que a poboación que agora ten 40 anos e a poboación que agora ten 20 anos, máis ou menos, teñen un comportamento lingüístico non moi distinto. Co cal, digamos, esa tese da contención dos usos, creo que ten un certo asentamento. Esta gráfica é un pouco, agora non vou entrar en eso, pero aquí hai datos ao final de todo que son datos que non se deben utilizar. É dicir, aquí se recollía para ver porque se están usando por aí, pero non se recoller a cuestión da lingua dos nenos porque distorsiona moito, primeiro porque metodolóxicamente se lles pregunta aos pais pola lingua dos nenos e non, digamos, aos propios usuarios, entón distorsiona moito esa cuestión, pero tamén despois porque non é o mismo un rapaz ou unha rapaza que está aprendendo esa lingua, digamos, a efectos de decir que lingua usa que o que sería despois nunha idade adulta. Pero, bueno, dá igual. En calquera caso, o que me gustaría suliñar era que se vexan as dúas cousas. O galego sigue sendo a lingua mayoritaria, houve unha caída claramente do uso que nos permite ver que o galego é unha lingua de vellos. Isto, esmereime así un momento para facer esta gráfica porque me parecía que era moi visual. É dicir, esta é a superposición da pirámide de poboación galega coa pirámide de poboación de galegofalantes. Entón, vemos como, con claridade, hai unhas cohortes de población que en aquel momento estaban entre os 40 e os 20 anos, onde o número, digamos, de os galegofalantes son moito menos do que sería o conxunto da cohorte. Non sei se me explico. É dicir que, sin embargo, nos máis vellos se aprecia exactamente o contrario, onde o número de galegofalantes é, digamos, en porcentaxe moitísimo superior a o que serían, digamos que nós estamos basculando cara arriba. Pero tamén se ve que nas que son de 20 anos, de 15 anos, tal, o desfase non é tan grande como aquel. Bueno, isto todo ten moitos matices e tampouco nos permite ver o que é o peso na sociedade. Cando digo que somos unha sociedade de vellos, é impreciso, non só somos unha sociedade con poucos nenos e nenas, por decirlo de alguna maneira. É dicir, se vemos o que son eu, se vemos o baby boom, pois tamén eso tamén ten moito peso, digamos, na nosa sociedade. Pero para que nos fagamos unha composición de lugar, nos anos 70 nacían en Galicia alrededor de 40.000 persoas. Nos anos 90, por ano, nos anos 90 nacían en torno a 20.000 persoas. Nos anos 90, nos anos 2000, o pico inferior foi nos principios do 2000. De feito, nace hoxe máis xente que no ano 2001 ou 2002. Pero, quero dicir que para que nos poñamos en composición de lugar, quer dizer que non é o mismo, cando comparamos cohortes, non quere dicir que pesen o mismo no conxunto da sociedade. Entón, pero, bueno, isto tampouco non sei que tempo teño, tampouco vou parar aquí. Entón,
Bueno, nada, que quería que se comentase isto, despois que se vise isto, e despois tamén o desfase claramente por, digamos, por tipo de hábitat. Temos ali naquele extremo digamos, os concellos de menos de 10.000 habitantes, vemos que a máis oscura, digamos, as que son tonos azuis, son en galego sempre e máis en galego, non? E, entón, aí se pode ver, digamos, a hexemonía enorme do galego en ese campo, e aquí no outro extremo teríamos as cidades. Teríamos as cidades onde se ve claramente que é o extremo oposto. De todas maneiras, tamén me gustaría que se apreciase que mesmo nas cidades, un tercio da población é población que fala só ou preferentemente galego. Tamén ten que ver con, digamos, coa idade, seguramente ten que ver coa procedencia social e ten que ver coas cidades das que esteamos falando. Xa vimos, xa sabemos que non ten nada que ver Ferrol ou Vigo con Santiago ou Lugo, por poñer un caso, non? Entón, eso tamén aí hai moita diferencia interna, pero, bueno, que se vexa que, aínda no caso máis extremo, digamos, das cidades teríamos, estos son datos absolutos, o sea, para que son cifras absolutas, esas que aparecen recollidas aí. Teríamos 300.000 personas nas cidades que serían galegofalantes, para que se vexa, digamos. E nada máis. Bueno, aí por tal. Bueno, ahora, volvendo a outra cuestión, porque creo que xa nos ten máis sentido ir vendo unhas cousas que me interesaban para concluir. Bueno, decía isto do... Bueno, facía aquí tamén unha cuestión comentando a evolución da... Tiña aquí unha gráfica que non aparece, que era tamén da evolución da política lingüística. Bueno, eu tamén entendo que se, por exemplo, valoramos os orzamentos da política lingüística da Xunta de Galicia entre o ano 93 e o ano 2013, o sea, este ano no que estamos, tamén vemos como houve unha caída enorme dos cartos destinados á política lingüística. Estos, no seu momento, cando fixéramos o informe este de política lingüística, traballáramos a cuestión dos datos e se vira que houve un momento aí de salto, que se gastaba moi pouquiño en política lingüística e houve un salto enorme a partir dos anos 92, 93, houbera un salto. Bueno, pois agora temos, outra vez, volvemos, digamos, a etapas, digamos, previas a ese ano 93, digamos, se pasou, para que nos fagamos unha composición de 17 millóns de euros no ano 93 a 5,7 millóns de euros no ano 2003. Estos son datos da Cotenol, eu non os revisei, pero entendo que son, entendo que non son, que non están en euros, están en euros correntes e non en euros constantes. Quero dicir, ainda é menos que isto, o sea, porque non están deflatados, bueno, unha cousiña tal, pero sería menos que isto seguramente se o comparamos de forma evolutiva. Bueno, pero o dato que nos daría, digamos, o sea, porque poderíamos decir, a crise, non hai cartos, non tal, no, bueno, o dato que nos daría, digamos, o punto é que se pasou do 0,43% do orzamento da Xunta, 0,4%, ao 0,06. Entón, aí, digamos que de alguma maneira se ve que pois non hai, bueno, que non a relevancia que lle dá a administración galega, pois a este ámbito non é moita. Hai que decir tamén un puntiño no seu descargo, que é que de aí caeu unha partida enorme, hasta onde eu sei que foi a partida dos medios de comunicación, que había unha partida de en torno a 6 millóns de euros, que agora é moitísimo menos, son tal. Entón, bueno, eu dou completamente por ben feita a caída desa partida, porque sempre se denunciou, ou polo menos desde a xente que estábamos investigando esa cousa, que é que, en principio, esa partida non estaba destinada á promoción da lingua,
senón fundamentalmente destinada a apoiar a uns medios de comunicación por outras razóns que non vou entrar, pero en calquera caso non tiñan que ver, como se pode ver na evolución dos usos da lingua galega, non se avaliaban eses aspectos, senón simplemente era unha maneira de, dito de forma rápida, de colar unha partida en normalización lingüística para apoiar aos medios de comunicación. Bueno, vamos a ver, por ir acabando, me gustaría comentar no punto no que estamos agora. Vamos a ver. Eu creo que como decía, creo que houve un punto de inflexión no avance destos anos que a meu xuicio tuvo que ver con isto que estaba dicindo, con que creo que o principal partido da sociedade galega, que é o Partido Popular, chegado un momento, comprendeu que a confrontación pola lingua pois que era un elemento que podía ter unha virtualidade para o seu beneficio. Digamos que se pasou de, eu creo que algunha vez xa me tedes escoitado estas palabrotas moitas veces, se pasou, digamos, do ámbito da policy, da política lingüística concreta, de debatir que é o que vamos facer, ao ámbito da politics, o sea, da confrontación pola lingua, da dinámica de confrontación pola lingua. Entón, en ese sentido, se deu todo o discurso, digamos, toda a cuestión da confrontación por que si liberdade, que si imposición, todo este tipo de cousas, e cal é o significado de isto? Bueno, pois eu me gustaría comentar 4 puntiños moi sinxelos, que eu creo que tamén ten que ver co tono, digamos, no que estamos agora, e creo que, digamos, está no fondo da situación na que estamos. Primeiro, que socialmente se percibiu un punto de inflexión na progresividade revitalizadora da lingua. É dicir, sempre se considerou que o proceso de normalización lingüística era un proceso necesariamente crecente ata que chegásemos a uns obxectivos dunha certa normalidade social do uso, o sea, que houvese unha igualdade entre comunidades de falantes. Entón, o que se perciben os axentes promotores do galego, pero o que tamén percibo eu é que socialmente isto se rompeu en este momento. O sea, que hai esa idea de que isto non ten por que continuar avanzando. Pode tamén, pode haber unha volta e pode ser, e renunciamos, digamos, a continuar avanzando en ese campo. Segunda cuestión que me parece moi importante, se trasladou o conflito á sociedade. Antes había outros conflitos, a ver, eu tampouco creo que haxa que isto sexa un xogo de bos e malos, non? Como se decía antes, pero antes había un conflito fundamentalmente de tensión entre os axentes promotores da lingua e a administración, nos anos 80, nos anos 90, e tamén era un conflito que estaba presente, por exemplo, nos centros de ensino, e tamén estaba nese sentido, pero agora, ao meu xuicio, o que sucedeu foi que se deu traslado desta confrontación pola lingua, digamos, en contra, por así decirlo, da normalización lingüística, se trasladou ao conxunto da sociedade. Eu creo que isto é moi pernicioso para a sociedade, é moi pernicioso para a normalización lingüística, é, de algún xeito, algo que no seu momento era marxinal, como a reacción contraria á normalización lingüística, coa cobertura do principal forza política de Galicia, eso, digamos que se creceu moitísimo. O sea, esa reacción á normalización lingüística que estaba latente, comenzou a ser manifesta e tuvo un gran eco e unha gran relevancia. Entón, digamos que de haber unha resistencia pasiva que sempre estuvo aí, digamos, sempre houve elementos contrarios, sempre esta confrontación que temos agora, digamos, no ámbito do ensino, de pais que supostamente non queren e todo isto, eso xa o había nos anos 70 e nos anos... Eso sempre estuvo aí, pero a cousa é a importancia social desa cuestión que eu creo que agora se generalizou e entendo que é que agora moita desa xente non solamente se sinte crecida, sino que se sinte completamente legitimada e estamos agora, como digamos, nunha pugna
discursiva tamén por ver cales son os elementos que están en xogo. Bueno, conclúo cunha cousa de outra orde, digamos, unha vez que nos situamos, que podemos, entendo que tamén ten estas cousas de cando un lle fan un encargo, sempre hai o que se chama no argot a demanda implícita, non? Entón, que hai unha demanda implícita de, bueno, e que facemos, non? Que podemos facer unha vez chegados a este punto, que é o que se pode facer? Bueno, pois eu creo, falo aquí, digamos, dunha nova hexemonía para a normalización lingüística. Bueno, a ver, eu creo que é central que haxa entendemento, que non haxa conflictividade pola lingua. Creo que iso é básico. Decíao, se me permitides, decíao cando a conflictividade procedía dun lado e digo cando a conflictividade procede de outro lado. Creo que teño unha certa autoridade moral, se me permite, para decilo, porque sinaleino hai 10 anos, cando se cadra en moitos sitios se interpretaba dunha forma, se interpretaba mal, e creo que o volvo a decir agora. Entón, eu creo que ten que haber esa confluencia, pero creo que o consenso ten que chegar de novos puntos de anclaxe. Creo que non pode ser, digamos que a lógica non pode ser volver simplemente de forma acrítica ao plan de normalización lingüística do ano 2004. Creo que temos que darlle unha volta a esta cuestión. Eu, neste texto que decía, que sinalaba antes do informe de tempos, falaba de que hai que a promoción, digamos, o galego ten tres tendencias favorecedoras, a meu xuicio. Falaba de tres negativas, que xa fun comentando, e falo tamén de tres favorecedoras. Unha é que sigue sendo a lingua principal de reproducción lingüística en ambientes populares, en ambientes onde, digamos, onde de forma espontánea continúa sendo a lingua principal desa población, desas familias, desas comunidades. Eso continúa sendo presente e eso é o que trouxo a lingua galega ata hoxe. Non nos despistemos. O sea, eso foi tamén o apoio de outros ámbitos, pero se a lingua galega chega hasta hoxe, primeiro foi por un certo, enténdaseme, arcaísmo social de que, digamos que nos modernizamos moi tarde, pero agora tamén ten que ver con que esos son ámbitos de reproducción lingüística habitual cos que hai que contar e que teñen que estar claramente na base desto. Non nos despistemos. A maior parte desta xente que son o elemento central de reproducción da lingua galega non son, en moitos casos, nin promotores do galego, nin nada que nin fan un valor nin son nacionalistas, nin nada que se lle pareza. Son, en moitos casos, seguramente, elementos que están no sustrato central da base do propio Partido Popular, que eu creo que aí tampouco hai que, o sea, creo que esa non é a interpretación, pero para que se, digamos, que se comprenda a cuestión. Segundo elemento, creo que ten que haber necesariamente unha pata pública. Se non hai un aval público das institucións que favorezan a promoción da lingua, se non consideramos que eso é o bon para o conxunto da comunidade, se non consideramos que eso é o apropiado, creo que, se non temos esa pata pública, isto tamén creo que non vai avanzar, porque se desmoronan os outros elementos. Creo que os outros elementos non permiten avanzar e iso tamén é o que me mete agora, digamos, algo de medo en esta situación. Creo que ten que haber ese aval público. Incluso, a veces, desconsideramos algunhas cousas a respecto do políticamente correcto. Bueno, o políticamente correcto non é solamente falar con boas palabras. O políticamente correcto son procesos sociais que impiden, por exemplo, para poñernos en outro campo, que non se poda decir
a respecto da cuestión das mulleres, que non se pode decir, esa non lle fagas caso, a mí xa se sabe como... Non sei se me explico, que se impide que determinadas cousas xurdan o espacio público porque hai unha especie de proceso social de contención da reacción, por decirlo de algún xeito. Entón, creo que non debemos despreciar esos elementos e que sexa o peso público ten que estar soportando todo isto, pero tamén ten que haber unha confluencia coa acción civil, Os axentes de promoción da lingua galega teñen que estar en conexión, teñen que estar en acción coordinada, diría eu, pero se non é coordinada, polo menos sinérxica, coa actuación pública. Se non facemos isto, eu creo que a situación é moi difícil. Cales son os puntos que eu decía de consenso, que creo que interpreto, por iso lle chamo xemonía, porque creo que ten un punto de consenso e un punto de disenso. Entón, creo que os puntos sobre os que deixo aí, xa avanzaran en aquel momento, pero dos que teríamos, sobre os que creo que poderíamos fundamentar, esta nova hexemonía, teñen que ver con considerar que o multilingüismo é un valor. O multilingüismo é un valor para as persoas e para a comunidade, para todos. E iso non está en cuestión. O multilingüismo é bon que nós falemos dúas e tres linguas. O problema agora, e por eso poño, digamos, o punto de confrontación, é que o que está en xogo hoxe non é que haxa unha sociedade monolingüe en galego. O que está en xogo hoxe é que haxa unha sociedade que só fale castelán. Entón, digamos que o que levo dicindo uns cuantos anos é que os que defendemos o galego somos, en realidade, os que estamos promovendo que sexa unha comunidade efectivamente bilingüe. Somos os que promovemos o galego, os que estamos alentando o bilingüismo. Eu nunca entendín como entregamos, de feito, o concepto de bilingüismo aos elementos contrarios ao galego, porque é algo que a sociedade considera. Segundo elemento, igualdade de dereitos. Partimos da base de que hai unha desigualdade de fondo nas comunidades lingüísticas, nos dereitos lingüísticos. Entón, a cuestión é que, se tratamos de forma equivalente as linguas, se tratamos de forma homoxénea, o que estamos facendo é reproducindo a desigualdade. Se nós, isto se ve de forma clara no caso das mulleres, da relación da igualdade homes-mulleres, se nós simplemente nos quedamos na equivalencia normativa, o que facemos é non atacar a desigualdade de fondo, que eu creo que é o que se precisaría. E, por último, creo que faría falta considerar o galego como un ben común. O sea, o galego é bon non solamente para os galegofalantes e as galegofalantes, é un ben de toda a comunidade e, por eso, creo que habería que, xa con isto, cerro definitivamente, temos que pensar, e isto é unha reflexión que deixo no aire, temos que pensar que o galego é unha lingua querida, é unha lingua que quere a maior parte da sociedade, que hai un prexuízo tamén dos axentes promotores da normalización lingüística que pensa que o que hai que facer é que se cumpla a normativa, que non sei que, cuidado coas consultas, cuidado con non sei quanto, porque se hai un temor de fondo de que a xente non quere o galego. Eu estou completamente en contra desa idea. Eu creo que efectivamente, hai moita xente que está peleando en contra, o sea, hai moita xente moi importante, con moita capacidade, que está facendo moitos movementos en contra da normalización lingüística, pero creo que a normalización lingüística é algo querido pola maior parte da población. Outra cousa é en que grado, con que nivel de impulso, pero sigo pensando que é eso. Por eso que non solamente nós non debemos renunciar, os que promovemos o galego, non debemos renunciar de ninguna forma a pensar que o galego é algo que se debe reivindicar porque é o que fala
a sociedade, senón porque é algo o que quere e hai vontade de que se defenda a maior parte da sociedade. Entón, tamén, e vinculado a isto, creo que nós debemos ser os que fagamos máis fincapé en democratizar o proceso, que isto sexa algo que sexa apropiado pola maior parte da sociedade. Entón, creo que esta lógica de facer democrática e que se vincule ás demandas da sociedade, creo que ten que estar tamén no fondo desto. E, por último, xa digo, deixo aí unha cita que traigo de outro texto que non ten que ver con isto, pero que hai unha frase de Shakespeare, de Romeo e Xulieta, que nun momento dado un dos personaxes que estaba velando na noite decía, cando xa estaba alborexando, decía: é tan tarde que é cedo. Eu creo que tamén para a cuestión da normalización lingüística pode ser tan tarde que sexa cedo, porque agora fomos perdendo falantes, pero fomos ganando xente que, ca súa vontade, quere, porque tamén houve un proceso de modernidade social que fixo que o galego tuvese outro valor para a sociedade, e eu creo que hai moita xente que aínda non falando o está demandando, e se dá incluso o fenómeno de que hai máis presencia hoxe no galego na rede, hai máis nos novos medios que nos vellos medios, por exemplo. Non nos debemos despistar disso. Bueno, creo que expreso en nome de todos as grazas a Xaime Subiela, non retóricas, sino porque ten esa virtude non fácil de demostrar con un discurso ilustrado, con un obxectivo ben fundamentado, con argumentos compartibles, que hai luz para a esperanza. Non é só retórica, non é só entusiasmo, non é súa boa vontade, senón esta capacidade de Xaime de botar unha fenda de luz no medio da escuridade para que vexamos que, efectivamente, que podemos estar cubertos de nubes con varios meses, como estivemos este inverno, pero que detrás ali hai sol, non? E que non nos temos por que perder na escuridade. Hai, como é de esperar nun discurso como este, tan rico de ideas e de suxestións, moitas cousas postas sobre a mesa. Se queredes, abrimos unha quenda de intervencións. Preguntas. Claro, xa hai unha. Bueno, hola, bons días. Bueno, eu, respecto ao que dixeches, que son moitas cousas, coincido basicamente en moitas, non? Pero con respecto a este punto positivo de que segue sendo a lingua de reproducción lingüística espontánea e habitual, ao mellor en número, pero o problema é que capas, as capas máis activas ou máis significativas, eu non creo que sexa iso, non? É dicir, dentro do que é a presenza na sociedade, non? Nos elementos máis activos e ademais nos puntos de referencia, non, sociais. Véxase, pois, os medios de comunicación, non? Por exemplo. Ou véxase, pois, a propia... Bueno, mesmo, aquí misturaría tamén co segundo, non? Eso de que as institucións teñen que favorecer a promoción lingüística, que realmente non o fan, de facto, non? Sobre todo se pensamos nas institucións locais, e mesmo nas institucións locais máis fortemente presentes na nosa sociedade, non? A Coruña, por exemplo, non? Cantos anos hai que non hai unha presenza institucional do galego na Coruña. É dicir, que xa a marxe do discutibles que poidan ser certos datos estatísticos, non? Eu creo que a min o que máis me chamou a atención foi esa pirámide de idade montada coa pirámide lingüística, non? Porque eu penso que é alarmante, non? Aínda que as capas máis novas non hai intercambio. Quero dicir intercambio, recambio de xeración, non? A min é o que máis me preocupa,
porque somos país para vellos, pero os vellos desaparecen, é lei de vida, non? Cada vez que morre un vello, hai un novo que o sustitúe. Eu coido que non, Bueno. Máis cousas. Seguimos mellor o turno de... Mira, pediu ali atrás o Corro. Primeiro, porque así respondes. Non ten moito que ver coa pregunta anterior, pero Xaime ten capacidade para anotar. A primeira cousa é un pouco para compensar, non? Na frustración que supuxo o plan de normalización, ese segundo impulsiño que tamén se intentou neste país, ata que punto pensas que influiu tamén antes do momento no que a confrontación se converteu en cuestión política, o desinterese ou a falta de implicación, apoio ou asunción por parte dos sectores máis pro-galego ou das organizacións políticas que teóricamente despois estaban do outro lado da confrontación a respecto do plan, non? Eu creo que ninguén o asumiu, o reivindicou, o creu, o asinou de verdade, non? Que ese consenso foi un consenso moi cativiño, non sei que opinión nos podes dar ao respecto. E a outra é casi unha cuestión así de curiosidade. Nas gráficas que fuches amosando, despois da caída brutal, viña unha etapa así como un pouco de meseta, non? De xeración de xente que ten ao mellor entre 20 e moitos e 40 anos neste momento. Que 40 pa aquí. Sí, que non se frea a caída, que casi se mantén, non sei se é a xeración Xabarín ou que é iso, non? Non sei se tes unha hipótese ao respecto. E logo víase un momento de repunte incluso, non? Que pasou? Se tes algunha idea de que foi o que influiu máis neses cambios? Grazas. Alguna outra pregunta ou observación que facer? Vale, pues andamos ya. Bueno, a ver, sobre a cuestión esta da reproducción das comunidades, eu me refería a comunidades non no conxunto da sociedade galega, sino comunidades digamos, de corte, pois algunhas máis tradicionais, algunhas de corte máis popular. Digamos, a lógica da cuestión popular me parece importante, o sea, o galego non solamente é unha cuestión rural no sentido de, digamos, no sentido de espacios de aldea, sino no sentido popular tamén, no sentido de tamén en determinadas zonas das cidades. De feito, nos anos 60, nos anos 70, se produciu, porque, vamos a ver, o que pasou é que o mundo que sostiña o galego se acabou, por decirlo así, de forma bruta. Entón, ese mundo foi acabando. Entón, ese mundo se foi incorporando a outros ámbitos e, de feito, poderíamos soster que nos anos 60-70 houve unha regaliguización das cidades. No sentido de, eso é o que é Colla, ou que é, non sei se me explico, decir, sitios onde as avalanchas que viñeron dos seus entornos nos que se usaba moito máis o galego que a xente que vivía ali, xa, porque eso, ali xa había moita xente que xa non o falaba, non? Entón, quer dizer que eso, pero bueno, en calquera caso, eu o que digo é que a cuestión da reproducción en determinadas comunidades creo que ten certo, creo que non é algo que debamos deixar de lado, creo que está na base central, contestando a Soco, de eso, do que, digamos, desa certa contención do uso, pero olliño, o sea, esta contención se ve non como unha cuestión de solamente de evolución entre idades, sino que tamén entre a xente máis nova se ve esa porcentaxe de en torno ao 40%, 35-40% que continúa falando, e tamén entre a xente que di que ela lle fala aos seus fillos en galego. Quero dicir que eso ten bastante anclaxe empírico, isto que estamos dicindo. O sea, non é solamente ver a evolución, sino que varios elementos nos van confirmando que hai esa certa, ese que chamaba eu, un pouco aventurado, solo de reproducción lingüística. É dicir, un elemento que de algún xeito continúa aí. Eu creo que eso sigue existindo e olliño. Eso non son vellos que vivían nas aldeas e que van morrer. Esos son os seus netos que ora van á universidade, pero tamén xa
manteñen o galego como a lingua da súa comunidade, pero que se antes se cadra a deixaban de lado, agora non está tan claro eso, non está tan claro. Entón, bueno, eu creo que eso, fundamentalmente, contestando xa o que decía Soco, eso tamén ten que ver, a meu xuicio, creo, era o que intentaba, digamos, a tese central, que é a actuación pública de política lingüística en Galicia foi central para, de forma global, o sea, o ensino, os medios de comunicación, a lingua da administración, o elemento de favorecer a actuación de promoción do galego, todos eses elementos foron elementos centrais na contención desa caída. Eso é a miña tese. Entón, home, efectivamente, despois poderíamos afinar máis por xeracións, non? Pero, bueno, aí xa me parece máis aventurado. En calquera caso, sí que creo que se percibe claramente como antes da política lingüística a caída era en picado, despois, non digo que solamente fose ese o único elemento, pero que esa certa contención tuvo que ver coa actuación pública en ese sentido. Xa digo que isto non ten que ver con que non pudese ser mellor ou con que, como decía, con que a lei non estuvese esgotada, digamos, chegado un momento e non precisase ese novo impulso. Entón, preguntabas polo de o da falta de interese no plan xeral. Bueno, vamos a ver, efectivamente, o sea, é posible que eso non fose algo moi querido ao final por ninguén, porque, digamos, era un espacio de encontro que ao final igual os elementos máis promotores pois lle parecían, esa tamén, hai que decilo, creo que podemos falar aquí cunha certa franqueza, os elementos que en xeral estuveron promovendo a normalización lingüística sempre tuveron unha actuación dese corte, que era exixirlle a administración que fixera determinada cousa, unha vez que se conseguía esa cousa, queixarse de que eso non se cumplía, de que eso non sei quanto, digamos que se operaba nesa lógica mesmo de, bueno, entón se supón que, bueno, que facían eso porque iban máis avanzados, pero ao final o que se poñía na práctica é que non había moitos espacios de encontro. Non sei se me explico. Entón, eu creo que eso, en ese sentido, era o que pasou co plan xeral. Digo, eso xa é o da Xunta, xa vai ser, eso xa vai ir de oficio, nós temos que ir máis alá, temos que estar moito máis alá de isto. Que sucedeu? E isto é o drama da situación, que cando, en realidade, os que teñen que votar por eso para adiante din, bueno, igual isto non está tan ben, é cando os elementos promotores do galego din, non, virgencita, déjame como estaba, non? Entón, é cando se reclama ese plan de normalización como o gran consenso, o gran tal, cando, efectivamente, eu que estuven aí, que presidín unha comisión, bueno, pois non tiña moitos apoios e non era a veces moi ben visto pola xente que igual estaba promovendo os axentes máis promotores, sí. Graciñas, creo que o que pon sobre a mesa Xaime tamén este inicio de debate que temos aquí é precisamente a necesidade dun debate sincero, fora de tabús, fora de anatemas, fora de hipotecas ideolóxicas, un debate sincero. Se realmente queremos reencamiñar o proceso, temos que poñer os problemas en riba da mesa e deixarnos de vivir nos mundos moitas veces inventados en que ás veces temos que caer de golpe. Eu creo que aquí podemos falar con claridade porque somos xente, casi todos que estades aquí, que está traballando no día a día, que coñece os problemas do día a día e que, por tanto, non se pode deixar consolar por retóricas, sino que ten que confrontar e buscar solucións. Eu creo que é cada vez máis necesario para reencamiñar a situación este debate aberto, sincero, sin prexuizos, para que saibamos recoñecer todos os erros cometidos de todas partes. Non quero agora repartir culpas a todas igual, porque sería injusto, evidentemente, pero sí que convén que saibamos colocar
as responsabilidades en cada lugar, que as aí están moi repartidas, é estudar, reflexionar sobre os erros cometidos. Eu creo que chegas como a de Xaime nos poñen un pouco nese camiño. Recordaba ahora cando estaba dicindo, bueno, recordo o decreto de bilingüismo de 2007, non? Que foi acollido con críticas severísimas por parte dos sectores que agora queren volver a él. Bueno, é un exemplo máis, como tantos outros que se poñerían poñer neste sentido, as dificultades que tivo a elaboración do plan xeral. En fin, non vou agora eu saltar a dar unha conferencia complementaria de Xaime. O que sí creo que é importante sacar como conclusión a necesidade deste debate sereno, sin descalificacións, sin necesidade de botarse ningúns trastos á cabeza, recoñecéndonos todos como interlocutores lexítimos para falar, recoñecendo o interese que ten o intercambio de opinións e de debates, e recoñecendo que todo o mundo que queira participar, que teña vontade de colocar o galego nas vías de futuro, ten dereito a participar nese debate e ten dereito de colocar as súas opinións sobre a mesa, por máis heterodoxas que poidan parecer a primeira vista. Bueno, moitas grazas a Xaime e pola vosa atención.